beneficio de que os meus veciños sean pobres, como igual que se vos decimos que eu quero que os meus amigos sean todos pobres. Pois se os amigos son todos pobres, al final ou nunca sales, ou tens que pagarte todos os amigos, ou tens que levar sempre no coche, unha cousa así. A mí me interesa que meus amigos, pois que lles vaya ben, tamén por si me vai mal a mí, que me poden botar unha mano. Pandemia, catástrofe, así, pois me poden botar unha mano. Se os meus veciños non teñen nin para eles, pouco me poden axudar. Pero, en cambio, desde a xeopolítica se nos pinta un punto de vista como de suma cero, que un gana e outro. É unha visión do... Eu estive unha vez fallando, unha crítica ás visións económicas que ten a xeopolítica dominante. A mí a xeopolítica gustame moito tamén, pero ten unhas visións da economía que son como neomercantilistas, quer decir que o que gana un o quita outro. E se eu vendo moito, pois parece que gano, se compro moito parece que perdo, non? Bueno, económicamente é ao revés. O ideal sería comprar moito e vender pouco. Eso sería o ideal, ojalá. Non? Que por un kilo de cebolas te deran 1000 Audis, 1000 BMWs, 1000 lavadoras Siemens, 1000 tal, por unhas cebolas. Bueno, pues encantado, ojalá eso. Pero sería vender pouco, comprar moito. Pero por desgracia non caes a reba. Para poder importar moito, teño que vender eu moito tamén. Pero repito, hai estas ideas así como de, pois compramos en isto. Non que referendo que non hacer. Pero hai unhas ideas como que de ver a política en términos, por exemplo, de mapas, non? De iso que son de Halhofer, e de toda a Mackinder, que era sempre toda a antigua que había, que Helen, non? Spickman, toda aquela xente tan fina, o Cornel Caluato, toda cosa así, todas... O Capra, recientemente, non? Ver a idea en términos de mapas, e que como que o mapa configura o mundo, e que ese mapa que determine, cosa que tampouco estou de acordo con que os mapas determinen todo, porque os mapas non están. Groenlandia nosa, por qué? Porque está no mapa al lado. Entón, Europa ten como unidade porque é unha península. Parece que o mapa determina todo, e iso non é así tampouco. Digo que partimos dunha serie de ideas a respecto do realismo, a partir das relacións internacionais, que creo que hai que discutir. É dicir, como se determina o interés do Estado? Sigo operando, a efectos de espacios, de xeoestrategia, de espacios vitales, de esferas de influencia, de proxección da forza, como se din estas cosas que se explican. Pero bueno, a ver, e iso en que se concreta, en que se mide, etc. Entón, primeiro, intentar un pouco discutir un pouco das ideas que están detrás. Parece que damos por sentado que Trump dice que Estados Unidos perde na guerra con China. Porque só se ven desde o punto de vista de que as balanzas teñen que estar equilibradas, que estén e que xa están equilibradas. É outro debate. Pero entraremos en esto. Pero que ideas xeopolíticas, que ideas de espacio, que ideas de cultura, que ideas temos a respecto, por exemplo, estamos a la geopolítica del litio, a xeopolítica de la energía. Como si hai que guerra de Ucrania, minas raras, terras raras, todo tipo de cosas. Terras raras, como digo eu, vamos a ver. A única autonomía estratégica cando se fala da guerra, esta cosa por estilo, é ter cartas no bolsillo. Se ter cartas no bolsillo, se as Andorra, se as Liechtenstein, se as Luxemburgo, sacas os feixes de billetes e traes as terras para cá. Non tes que teres. Faches venden, inda que sean rusas ou que sean chinas, non? Sacas os billetes, sabes como os propios chinos faches venden. Se non directamente, indirectamente, xa triangulan. A única autonomía estratégica que conozco é esa, ser rico. Ter dinheiro no bolsillo, chegar dinheiro no bolsillo da igual que seas unha mini potencia, unha illa no medio do mar, sacas o feixe, quanto costan esas terras? Trae para cá. A quanto che pagan a ti? Pues máis, pues xa está, se acabou, xa o propio chino e tal, con toda a estrategia que tiene, xa busca a forma de venderche.